Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos a esta nueva temporada de Galicia Opina. Permítanme que les presente a los invitados que nos acompañan en esta noche de debate del jueves. Está con nosotros en representación del Partido Popular de Galicia el señor Antonio Rodríguez Miranda. El señor Antonio Rodríguez Miranda es diputado de la Cámara Autonómica y portavoz del Partido Popular. Muy buenas noches y bienvenido a Popular Televisión. Gracias. Está con nosotros también en representación del Partido Socialista de Galicia la señora Marisol Soneira, discúlpeme, también diputada de la Cámara Autonómica. Muy buenas noches y bienvenida. Buenas noches. Y en representación del Bloque Nacionalista Galego está con nosotros su portavoz en el grupo parlamentario, el señor Carlos Aymerich. Boas noites e benvido. Hola, boas noites. Bueno, pues como siempre también tenemos en otro set de nuestros estudios a Marcos González, redactor de Popular Televisión, quien nos traerá los correos que nos van llegando de nuestros espectadores. Muy buenas noches, Marcos, ¿qué tal? Buenas noches a todos. Así es, para esta temporada hemos decidido implicar más a nuestros espectadores, darle voz para que digan cuáles son los temas de actualidad que más le preocupan. Hemos recibido correos sobre elecciones, educación, pero bueno, ya lo iremos viendo a lo largo de la noche. Muchas gracias, Marcos, y como ya es habitual, tres temas centrarán el debate de esta noche, tres temas que están marcando la actualidad de la semana. La huelga de profesores de ayer y la convocatoria para un nuevo paro el próximo martes elevan la tensión entre los sindicatos y la Consellería de Educación. Además, ambas partes valoran de manera muy desigual la participación e incidencia de la protesta. Sea cual sea el número de participantes en la huelga, lo cierto es que el conflicto está estancado y no se vislumbran por ahora perspectivas de recuperar el diálogo. El presidente de la Xunta de Galicia dejó claro esta semana que la posible restitución del impuesto del patrimonio o de otro impuesto que afecte a las familias más ricas será negociado con el Gobierno que salga de las urnas del próximo 20 de noviembre. El presidente del Ejecutivo gallego descarta así la posibilidad de que la Xunta aplique el decreto del Consejo de Ministros aprobado hoy por el Congreso de Diputados. Y Fenosa vuelve a Galicia, o mejor dicho, el nombre comercial, una sociedad de gas natural que ha elegido a Coruña para establecer una sede que gestionará las energías renovables de la multinacional. Fenosa Gas Natural anunció esta semana que de aquí a 2016 la empresa invertirá 1.000 millones de euros y creará 2.000 puestos de trabajo. Pues el conselleiro de Educación considera que el conflicto con los sindicatos de profesores está siendo utilizado políticamente, mientras los sindicatos persisten en su negativa de no aceptar las modificaciones en el horario lectivo. En el siguiente informe tienen ustedes todas las claves de este conflicto. Los ajustes de la Consellería de Educación han puesto al profesorado gallego en pie de guerra. Esta semana los docentes se han echado a la calle, primero con media hora de brazos caídos el martes y luego con una multitudinaria jornada de huelga el miércoles. Lo hicieron para protestar contra unos recortes que, según los sindicatos, marcan el principio del fin de la educación pública. Está planificado tamén en función de liquidar, desmantelar o que é o ensino público, empeorar as nosas condicións de traballo como profesorado e tamén empeorar a calidade do ensino. Los sindicatos denuncian un recorte de 1.200 profesores que, según ellos, comprometerá la calidad de la enseñanza y que puede llegar a repercutir en los índices de fracaso escolar. Con máis alumnado matriculado hai menos profesorado. Eso supón, sin lugar a dúbidas, masificación. Con estas propostas, con estas actuacións, é lóxico e normal que non só se resinta o sistema educativo, senón que o fracaso escolar realmente non se aminore e que mesmamente se pode incrementar. El otro gran motivo para la huelga, que reunió a miles de profesores en Santiago, es el aumento del horario lectivo de los profesores. Desde este curso, los docentes gallegos tienen que impartir 25 horas de clase cada semana, 4 más que el año pasado. Mantienen la jornada laboral de 37 horas y media, pero ven reducidas las horas para corregir exámenes, preparar clases y organizar actividades. E esas horas xa eran poucas, non chegaban. Tiñamos que traballar na casa todas as horas. Si se sacan, o que se creou é un malestar enorme e acabouse coa voluntariedade do profesor, dos mestres que facíamos todo ese traballo
en moitas horas nosas. Este descontento han querido expresarlo los profesores ejerciendo su derecho a huelga, una huelga que según los sindicatos ha sido todo un éxito y ha tenido un seguimiento superior al 70%, pero si le preguntamos a la Xunta, esta cifra varía radicalmente. O dato que teño que dar de participación na folga de hoxe é dun 21,98% no global de Galicia. Ponse de manifesto con isto que a grande maioría non entende as motivacións que hai. Por lo pronto, los profesores parecen decididos a continuar con las movilizaciones. Hay convocada otra jornada de huelga para el próximo jueves. Bueno, este es el clima de tensión que se ha vivido durante toda esta semana. Todo parece presagiar que será el mismo la próxima. Mi primera pregunta es, ¿este es el clima que vamos a tener durante el curso académico este año? ¿Creen ustedes que hay posibilidades de recuperar un diálogo? Porque entiendo que también el paro afecta a la buena calidad o a la calidad de la enseñanza, ¿no? Uno de los temas que está defendiendo precisamente los sindicatos. ¿Es posible volver a una negociación, señor Miranda? Pues, por a nosa parte, entendemos que debería ser posible. É dicir, está claro que a Consellería de Educación toma unha decisión en este momento que a caída é necesaria, unha decisión que efectivamente afecta as condicións laborales específicas de un colectivo que son unhos profesionais que temos que facer deles unha gran valoración, como é o profesorado galego, pero que nun momento determinado pois, se lle pide un maior sacrificio como traballadores públicos. Falamos de unhas persoas, de unhos traballadores públicos que, como o resto da administración, teñen unha xornada de 37 horas e media, das cales, pois, se dedicaban efectivamente a horas lectivas, pídeselle que lle dediquen 4 horas máis, as mesmas horas que dedicaban no ano 2007. É un sacrificio? Pois sí, nos entendemos que sí. Estáselle pedindo un maior sacrificio por parte da administración? Pois claro que se lle está pedindo, pero creemos que é un sacrificio perfectamente asumible, e é un sacrificio que vai en prol precisamente da mellora da calidade educativa. Con este incremento horario estamos falando da posibilidade de dispoñer de 60.000 horas máis no profesorado para dedicar precisamente á docencia. Co cal, decir que eso baixa a calidade e que baixa a dedicación do profesorado ao alumnado parece un mundo ao revés. Si temos máis horas, podemos dedicar máis horas aos rapaces. Desde el Bloque Nacionalista Galego están plenamente en contra, ¿no? Me entiendo, nesta postura. No, é que non é só unha cuestión de que se incremente o horario lectivo, é un problema que vai máis alá. Desde que o señor Núñez Feijóo estou frente da Xunta de Galicia coa excusa da austeridade e da crise, que sabemos que para unhas cousas sí e para outras non tanto, no ensino galego recortándose máis de 200 millóns de euros. 200 millóns de euros menos este ano nos orzamentos iniciais dos que había nos orzamentos do ano 2009. E logo, sen contar, xa digo, orzamentos iniciais, os recortes que se van aplicando durante a execución destas contas. E que sucede? Que o ano pasado foi o último ano da chamada xubilación LOE, é dicir, houve profesores que os que cumpriran 60 anos, non? Durante o ano 2011 podían acollerse unha xubilación anticipada. En Galicia estamos falando de máis de 1.500 os nosos datos profesores e profesoras que se acolleron a esta xubilación, cubríronse menos do 10% das vacantes que quedaron. E claro, temos outra serie de cuestións. Temos unha Consellería de Educación que recorta no ensino público, que masifica no ensino público e que ten un trato absolutamente de favor, seña no programa Valar, seña nas aulas plurilingües, para o ensino privado. E aí están tamén os orzamentos da Xunta de Galicia. Entón, eu, francamente, penso que o señor Núñez Feijóo, en vez de estar neste momento como está de viaxe en Panamá e en México, supoño que non levaría cheque como nunha viaxe anterior, non? O cheque da Deputación de Pontevedra, pois, en vez de estar aí, debería estar aquí, resolvendo os problemas que crea o seu goberno. Non se pode presumir de recortar no ensino, non se pode presumir de aforrar cartos no ensino, porque aforrar cartos no ensino é comprometer o futuro deste país. Señora Soaneira. Pois a verdade é que este problema é un problema laboral para os profesores, evidentemente, pero é un problema relativo. O problema é o problema da calidade de ensinanza. É dicir, un profesor que teña que dar 2, 4, 5 horas as que queiramos máis de horas lectivas é un profesor que está traballando moito máis que as 37 horas que algún insinúa que seguramente non traballaban, e hai declaracións, non hai moito, de algún destacado membro do goberno neste sentido, casi insinuando que os profesores escaqueaban do seu traballo, pero iso significa que un pai
vai a ter menos tempo para poder falar con ese profesor dos problemas que ten o seu fillo. Ese profesor, no conxunto do colexio, vai a ter menos horas e menos tempo en determinadas zonas periurbanas. É un problema importante coa integración do alumnado inmigrante con distintos idiomas, distintas costumbres, distintos niveles formativos que traen os rapaces e vamos a poder dedicar moito menos tempo. Non é unha cuestión de que os profesores se recorten os seus dereitos, que o é, porque no momento en que se aumentan os alumnos e se reduce o número de profesores, se xen interinos, evidentemente son os interinos, outros é imposible, resulta que teñen máis carga de traballo. Pero o problema non é que os profesores teñan máis horas lectivas, cargan eles con máis horas lectivas porque non hai outro profesorado que cubra ese tempo que ora se lles poñe a eles. E eu quero introducir un elemento que aquí pouca xente se para a pensar, porque incluso algúns, aquí arreglámoslo todo, que é economía de mercado, e nos buscamos la vida. Pero iso pode ser nunha cidade. Pero, por exemplo, no meu pobo, hai nunha familia, por moitos recursos que teña, si quer que o seu fillo teña unha calidade de enseñanza mellor e quere recurrir á enseñanza privada, como me parece que é o que se pretende ao final, pois ten que mandar o seu fillo a unha cidade. E ten que invertir na educación como 3 ou 4 veces máis que calquera nunha cidade. Polo tanto, a única alternativa para moitísimos habitantes deste país é a enseñanza pública, única, exclusiva, nin concertada, nin sequera privada por moitos recursos que teña. Como o castigo se está aplicando preferentemente na enseñanza pública, vámonos a topar no futuro con que vamos a ter dúas Galicias, os que estudiaron no rural e os que non estudiaron no rural. Le agradezco porque luego podemos hacer una siguiente ronda. Si les parece, vamos a ver las opiniones de los ciudadanos que nos llegan por correo electrónico. Marcos, adelante. ¿Cuáles son esas preguntas? Pues espero que no estén cansados de hablar de educación, porque también es un tema bastante recurrente dentro de los correos que nos envían nuestros espectadores. En concreto, hay una pregunta que nos ha llamado bastante la atención. Se trata de un espectador que se muestra preocupado por las declaraciones de Esperanza Aguirre de esta semana, en el que la presidenta madrileña insinúa que no toda la educación pública tiene que ser necesariamente gratuita. ¿Creen ustedes viables, por tanto, que se implante alguna especie de sistema de copago en educación? Gracias Marcos. Señor Miranda, ¿es posible imaginar un sistema de copago en la educación, en alguna de sus fases? As declaracións da señora Esperanza Aguirre terá que explicalasela na súa área de goberno. Desde logo, aquí en Galicia temos perfectamente claro que o sistema educativo público vai a seguir nas circunstancias e nas condicións que está. Muy bien. Señor Aymerich. Bueno, supoño que Esperanza Aguirre milita no Partido Popular ou milita noutra organización política. Creo que o mesmo partido do señor Miranda. Centrémonos, si le parece, en la situación gallega. Era por comentar esa cuestión. No, eu creo que co pagamento na educación xa hai. É que xa hai. Porque os libros de texto eran gratuitos, agora non hai que pagar por eles. O material escolar hai que pagar por el. Os comedores hai que pagar por eles na maioría dos casos, porque esta Consellería está recortando os fondos para comedor e non se vai facer cargo dos comedores que xestionan as asociacións de pais e nais de alumnos. Mesmo... Bueno, pero eso non é educación pura e dura, quero decir, son servicios anexos, ¿no? Perdón, iso forma parte do servicio público educativo, pero se falamos do ensino en sentido estricto... Que era o mismo que existía na época do bipartito, por certo. Pero espera, vouche poñer tamén outro exemplo máis claro, xa que falamos do ensino concertado. O ensino concertado debería ser gratuito, verdade? En cantos colexios concertados se están cobrando cantidades como voluntarias, pero sabe todo o mundo que se non se pagan, o neno non vai. É dicir, que se está cobrando por dúas vías. Iso é ensino gratuito ou é unha forma de seleccionar alumnado en función do seu nivel económico e a Consellería facendo a vista gorda? Entón, por favor... Eu creo que é unha elección completamente persoal. Por lo tanto, se alguén decide ir a un centro concertado é porque o elege. Ten a opción do ensino público perfectamente libre, ca mesma calidade. Non se interrumpín, e aquí creo que podemos falar todos. Entón, o que che quero decir, non, porque está dentro dunha rede pública e hai xente que non ten esa posibilidade de escolla. Que non ten un centro público ao seu alcance. Non ten prazas no centro público que está ao seu alcance. E que iso é o que está sucedendo. Claro, pero que é a política que está desfacendo vos? Colexio Bencho Sei de Pereiro de Aguiar, coñécelo, verdade? Pechan unha aula pública e ábrense, dúas aulas privadas do mesmo nivel educativo. Explicación da Consellería. Tivemos que pechar esta aula no Colexio de Ensino Infantil e Primaria Bencho Sei de Pereiro de Aguiar porque non había cartos, pero podemos concertar estas dúas aulas privadas porque era outra partida do orzamento. Por favor, se seamos serios. Neste goberno disminuiu os concertos
como 5 ou 6 veces respecto dos que fixo o goberno bipartito. Iso é falso. Non, iso é verdad. Bueno, Mira si o les número de parece- concertos, 40 na época do goberno bipartito, novos durante este goberno 3 ou 4, é dicir, que ainda me quedei corto na multiplicación. A mí, si me permitides, gustaríame... 30 segundos, por favor, que tenemos que pasar rápidamente al otro tema. Sí, pues é que non son responsable que aquí non se respeten os turnos de palabra. Entonces, No hay turnos establecidos de minutados. pues agradezco a información. No estamos todavía, que yo sepa, en campaña electoral y de todas maneras esta casa no está sujeta a la campaña electoral. Quiero decir que no hay tiempos determinados para nadie. Eu tampouco vengo a un debate electoral. O que pasa é que a pregunta é moi concreta. A Esperanza Aguirre ten unha cualidade e é que acostumbra a decir o que pensa. E eu creo que é de agradecer. E casi sempre todo o que pensou en voz alta a Esperanza Aguirre acabouse convertindo en realidade. E eu concordo con Carlos. É dicir, eu teño unha sobrinha que para ir todos os días de Camariñas ao Instituto de Vimianzo ten que pagar un mes 75 euros polo transporte escolar e está na educación obligatoria. É dicir, claro que hai copago. É o que decía Carlos, había libros gratis, gratis non, que os pagábamos todos cos nosos impostos, gratis non eran, pero que ahora xa non hai. Polo tanto, como que non hai copago? E vai haber copago cando unha familia teña problemas cos seus fillos, ou as AMPAs, cando necesiten contratar a especialistas para atender aos rapaces que teñen dificultades nos centros, porque os profesores teñenlle aumentado os horarios lectivos, teñen retirado contratacións de profesores que facían ese traballo e que, desde logo, os pais non van a consentir que os seus fillos se queden atrás e, polo tanto, van a contratar os seus servicios fora. Xa está ocurrindo, que a enseñanza de idiomas, por exemplo. Evidentemente este es un problema social y es un problema fundamentalmente de origen económico y seguimos en la polémica económica porque la polémica producida por la decisión del Gobierno central de restaurar el impuesto de patrimonio está marcando el debate preelectoral. El restablecimiento del impuesto ha sido aprobado esta misma mañana por el Congreso de Diputados. Estos son los datos. A 2 meses de las elecciones, el gobierno socialista ha decidido recuperar un controvertido impuesto. Los patrimonios que superen los 700.000 euros tendrán que afrontar de nuevo el impuesto de patrimonio, que llevaba 2 años derogado. Propuesto en los últimos compases del gobierno de Zapatero, este nuevo gravamen ha despertado la polémica dentro del propio Partido Socialista. Rubalcaba lo defiende, lo mantendrá si gana las elecciones y afirma que permitirá crear 300.000 puestos de trabajo, pero piensa que no es la mejor forma de gravar las grandes fortunas y anuncia un cambio a medio plazo si llega al gobierno. Desde la oposición, el nuevo impuesto no ha recibido más que críticas. Grupos de derecha y de izquierda lo tachan de electoralista, oportunista, obsoleto e ineficaz, pero aún así no se opondrán a él en el Congreso. La izquierda minoritaria, BNG, Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya Verds y Esquerra Republicana, aunque a regañadientes votarán a favor de la medida. PNV y Convergencia y Unión no se opondrán. Y el Partido Popular tampoco lo hará. Mariano Rajoy considera que el impuesto perjudica al ahorrador, pero no aclara si lo mantendrá de ganar las elecciones. Por lo pronto en el Congreso su grupo no se opondrá. No quieren aparecer como los defensores de los ricos ante la cercanía de las elecciones. Toda esta polémica gestada en el Congreso aumenta aún más cuando pasamos a la aplicación práctica del impuesto, porque son las autonomías las encargadas de aplicarlo y no están obligadas a ello. Autonomías como Andalucía y Cataluña ya se han decidido por aplicar el impuesto, otras, entre las que se encuentra Galicia, no lo tienen tan claro. Ese imposto de patrimonio non o vai a poñer este goberno. Ese imposto de patrimonio se decidirá na próxima legislatura si existe ou si non existe, si o haberá ou non haberá. E, polo tanto, Galicia non vai a perder o tempo. Esta é unha proposta electoral que non cola. E, en consecuencia, Galicia quere falar de realidades, non de propostas dun candidato ante a inminencia dunhas eleccións. Los socialistas gallegos no comparten la opinión del presidente de la Xunta. Le exigen que aproveche la ocasión de aumentar los ingresos de Galicia. Ahora, o Partido Popular ten a oportunidade de recaudar máis de 40 millóns de euros a maiores. Máis de 40 millóns de euros a maiores. E creemos que debería de comprometerse e debería de facelo. De todas formas, parece que habrá que esperar hasta después de las elecciones para saber si el impuesto del patrimonio va a ser o no aplicado en Galicia. Señora Soneira, las acusaciones del portavoz del señor Losada a Alberto Núñez Feijóo han sido muy duras, ¿no? Al decir que el presidente de la Xunta se niega
a aplicar el impuesto porque quiere justificar supuestos recortes, precisamente en educación o en sanidad. Vamos a ver, aquí a experiencia en estes 2 anos e medio de goberno presidido por Alberto Núñez Feijóo, a única alternativa que nos dou a situación das contas públicas é recortar. Incluso tivemos que debatir no pleno da semana pasada un teito de gasto, que non é o mesmo que un equilibrio orzamentario. Un teito de gasto é isto que teño non vou gastar máis, nin siquiera me vou a tomar a molestia de ver de onde podo recaudar. En este caso, 40 millóns anuais, para, por exemplo, poder contratar 1000 profesores máis, para non seguir mantendo o mismo número de profesores que había o curso pasado. Por exemplo, con eso podíase conseguir. E iso, ademais, con un imposto de patrimonio que é sustancialmente distinto que existiu cando se eliminou outro, porque hai topes como da vivenda habitual hasta 300.000 euros, como determinado tope, etc., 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 que non temos tempo aquí de entrar no detalle. Por lo tanto, é razonable que en un momento de dificultade económica, de dificultades de recaudación de outros impostos, donde hai países como en Francia ou Alemania, donde as clases máis pudientes, incluso elas, que nos debería abochornar un pouco a algúns, eran os que decían que estaban dispostos a que o Estado lles aplicara un imposto extraordinario en un momento extraordinario da economía do seu país, pois, hombre, que sea o presidente da Xunta o que a única alternativa que nos ofrece é recortar, pois en este caso estamos vendo na educación, pero tamén en sanidade, tamén en sanidade, porque só temos que repasar a cantidad de consultorios que pecharon no Brán porque non mandaron sustitutos e desplazaron os pacientes usuarios a outros centros. Por lo tanto... Sin embargo, se está construyendo un nuevo hospital en Vigo, ¿no? Non, pero si esa non é a cuestión. A cuestión tamén podríamos entrar aquí a discutir por que fórmula se construye ese hospital, que ao final acaba costándonos infinitamente máis. Será motivo de outro debate, me temo. Será motivo de outro debate. Quero dicir que aquí tens dúas fórmulas. Podes recortar sin máis ou podes recortar donde sea preciso, menos algúns defendemos que na política social, na enseñanza, na sanidade, ese non é onde hai que recortar, pero tamén podes facer un esforzo de imaginación para ver onde consigues máis ingresos para que esos servicios se manteñan. E, bueno, Núñez Feijóo parece ser que optou exclusivamente pola vía dos recortes. Señor Miranda, por alusión. Hai unha cuestión que está clara e é que o goberno do Estado e o candidato do Partido Socialista non teñen para nada claro para que sirve o imposto de patrimonio ni el, porque Rubalcaba acaba de decir, non sei se foi esta mañá ou onte pola mañá, que non está ben feito e ben posto o imposto de patrimonio, que, polo tanto, habrá que modificalo. De feito, anunciou un novo imposto para ricos. Si isto era o imposto dos ricos, e agora hai que facer outro, entonces isto ao final non sei para quen é. Para quen vai a ser? Pois, evidentemente, para penalizar o aforro, porque está claro que as grandes fortunas vanse escapar radicalmente deste imposto, porque as grandes fortunas teñen os seus patrimonios en sociedades e, evidentemente, non se van a ver afectadas por nada, co cual, ao final, as clases medias serán as que teñen que pagar novamente. Tanto é así que hai unha cifra moi curiosa. Por este imposto, supuestamente, vais a recaudar en toda España 1.000 millóns de euros. Pois ben, por a subida do IVA do 2% fai uns meses, recaudaronse en torno a 1.900 millóns de euros. É dicir, a generalidade da sociedade, desde logo, pediuselle bastante máis do que agora supostamente se lle vai a pedir aos ricos. Creo que é un exemplo claro. Mire, en Galicia, efectivamente, apostamos pola austeridade. Aprobouse no Parlamento un teito de gasto, pero é curioso que o Partido Socialista aprobase unha Constitución para poñer un límite de gasto, que ir a facer unha reforma do Estatuto de Autonomía o mismo día que se votou o teito de gasto e quería votar un Estatuto de Autonomía con límite de gasto, pero non quixo votar no Parlamento un límite de gasto. Mire, a austeridade pódese ter en todos os ámbitos, podes aforrar en todos os ámbitos, tamén se pode aforrar en sanidade e en educación. E fíxese usted como se está aforrando en sanidade precisamente co catálogo priorizado de fármacos. Pois mire, o Hospital de Vigo, si cando outros estuveron no goberno houberan feito ese aforro en 3 anos, houbérase pagado cos fondos públicos solo co aforro que temos dos medicamentos. Evidentemente non o fixeron. Claro, e logo agora dícenos acortas en educación cando temos un ratio de un profesor cada 9 alumnos na enseñanza pública galega. Eso chamase esos son os datos. Esos son os datos. Eso chamase masificar. No, eso conto yo os pais de la Chamase facer demagoxia. Bueno, señora Emerich, por favor. Sí, bueno, eu dúas cousas. En primeiro lugar, a min sorpréndeme, non, que cando se fala de recortar na sanidade, na educación, nos servizos públicos, parece que o discurso dominante en tertulias por parte de portavoces do Partido Popular, pero hai que decirlo tamén do Partido Socialista, non? Ahora vímoslo con este recorte, con esta reforma da Constitución, é
é que a crise nos obriga, é que temos que apretarnos todos o cinto, é dicir, ninguén discute, polo menos neses partidos, que hai que recortar e que, ademais, eses recortes teñen que repercutir sobre os que menos contribuíron a esta crise e sobre os que menos teñen, pero cando se fala do imposto do patrimonio, todos son problemas. Parece que, isto é un problema, non? Porque é que gravamos o aforro. Home, pois, en fin, o aforro daquela maneira, ou as herdanzas que casi non tributan, ou patrimonios adquiridos non se sabe como. É que isto vai contra as clases medias. Home, pois, a mí xa me gustaría que clase media non fose moi ampla, porque por clase media entón se entende aqueles que teñen un patrimonio excluída a vivenda habitual, até 300.000 euros, de máis de 700.000 euros, valente clase media. Gustaríame que houvese moitos, non? Entón, esta é a primeira cuestión. En Extremadura parece que desos non hai, según... Bueno, pois, ben, ou haberá, porque xa sabemos a fraude fiscal que hai e como non se está combatendo. Ou porque residen todos na Gran Vía. Esa é outra cuestión. Tamén é outro tema para outro debate que ya hemos tenido aquí, pero que seguramente tengamos que volver. A min, se o Partido Popular, neste caso por boca do señor Miranda, di, bueno, que este imposto final as grandes fortunas teñen como escapar, xa o sabemos, a través das sociedades de investimento colectivo, a través do imposto de sociedades, a través, agora, como o señor Botín, de contas opacas en Suiza, como sexa, non? Pero claro, se o Partido Popular di iso, un esperaría que presentase alternativas para agravar esas grandes fortunas que escapan deste proxecto de lei. Pois parece que non. E o Bloque Nacionalista Galego, esta semana no Congreso, por boca de Francisco Jorquera, levou unha proposta nese sentido, elevar os tipos máis altos do IRPF, ver como a través do imposto de sociedades podemos combater a fraude fiscal e incrementar a recadación. Nin PP nin PSOE votaron a favor desa proposta. Entón, esta é a cuestión. E logo, só unha cuestión. Este imposto agora, 1.000 millóns de euros. No ano 2008, cando o Partido Socialista, co voto favorable do Partido Popular, eliminou este imposto, tiña unha recadación de 2.100. Non é que se recupere o imposto, recupérase a medias. Bien, vamos, si les parece, con la siguiente pregunta de los espectadores. Marcos. Pues aquí seguimos analizando las preocupaciones de los ciudadanos. Aparte de la educación, el tema más recurrente entre los correos son las próximas elecciones generales. Concretamente, querríamos destacar dos preguntas que nos mandan nuestros espectadores. La primera quiere saber si el adelanto electoral supondrá un beneficio real para el ciudadano. Y la segunda, ¿qué cambios fundamentales notaríamos de recuperar el Partido Popular la presidencia? Señor Miranda, que supone? Pois evidentemente para o país vai a supoñer e ten que necesariamente supoñer moito. Primeiro, empezar por unha senda de credibilidade internacional que é fundamental para o país, porque realmente a temos perdida, por unha senda de confianza no ámbito económico, porque evidentemente non hai investimento se non hai confianza, se non hai investimento non hai empresas, e se non hai empresas non hai postos de traballo. E o principal problema que temos precisamente hoxe pois é a ausencia de traballo. O Partido Popular xa ten presentado un conxunto de medidas e oportunamente presentará o seu programa electoral que evidentemente van ir centradas en moitísimos aspectos no ámbito estrictamente económico, cunha premisa fundamental, que a actividade económica nos permita aumentar o empleo manteñendo os servicios esenciais. Bueno, pois o adianto foi unha decisión do presidente do goberno que non tiña obrigación ninguna, porque o mandato acaba en marzo do ano que ven, en fin, debería acabar, non? Polo tanto, beneficio, pois o presidente que podía incluso aprobar os orzamentos este ano, ou intentar que se aprobaran nas Cortes Xerais, pois decide adiantar as eleccións. O que pasa é que o Partido Popular parece que nunca está contento. Cando pedían que se adiantaran, reprochaba ao presidente que se mantivera aí, e ahora que se adiantou parece que tampouco é unha boa solución. En canto que pode significar un triunfo do Partido Popular, eu, antes que nada, quero dicir que a mí pareceme que o está facendo o Partido Popular e algúns dos seus medios que difunden máis as opinións deste grupo político é un desprecio absoluto á vontade ciudadana. Aquí xa hai moitos que dan por sentado que Mariano Rajoy xa é presidente sin necesidade de votar nin nada. Bueno, vamos a esperar a que eso aconteza, porque isto é unha democracia, despois xa falaremos que algunha sorpresa xa ten habido en máis dunha ocasión. E o que vai a significar un hipotético triunfo do Partido Popular
é que non temos que facer ningún exercicio de imaginación. Vexamos o que está ocorrendo en Castela Mancha, vexamos o que está pasando en Galicia con recortes en servicios de todo tipo, vexamos inda que outra dereita de outro tipo que está pasando en Cataluña, vexamos como están as contas en Murcia, como están as contas en Valencia. É dicir, o Partido Popular, ao final, como o Partido Socialista, que somos os partidos mayoritarios en España, somos o produto, non somos unha improvisación, somos o produto de unha ideoloxía e dun modo de entender a sociedade. Polo tanto, a sociedade está interpretando o Partido Popular en distintas comunidades autónomas e vemos o que hai. E, polo tanto, o goberno, se o ten que exercer desde a capital do reino o Partido Popular, vai a ser máis de lo mismo en educación, en sanidade, en servicios sociales, eso está claro. Señora Aymerich, ¿usted es optimista? ¿Nos va a beneficiar este adelanto electoral? ¿Vamos a ganar tiempo con respecto a la crisis? Eu hai unha cousa na que coincido con Marisol Soneira. Se gaña o Partido Popular, que non o sei, espero que non, pero vai ser máis do mesmo do que está facendo Zapatero. Iso está claro. Ti sabes que non. Bueno, por favor, vai ser máis do mesmo porque PP e PSOE pactaron a reforma da Constitución, vai ser máis do mesmo porque o PSOE acaba de apoiar, coa abstención do Partido Popular, a eliminación do tope para o encadenamento de contratos temporais, a extensión até os 30 anos dos contratos de formación, aprobou o abaratamento do despido, aprobou toda unha serie de medidas que están no programa do Partido Popular, é dicir... Con nos non, perdón. Perdón, espera. Se o programa non é nos. Deixasme falar. Se o Partido Popular chega ao goberno, grande parte do seu programa culto, que estades dicíndome, é así, se vos falades do despedimento libre, vos falades, xa está feito. Que lle van dar algunha volta máis a caravilla? Pois seguramente intentarán apretar máis e recortar máis en sanidade, en educación, pero van camiñar pola mesma senda que desde maio do ano 2010 iniciou o goberno de Zapatero. Eu creo que o cambio real para Galiza non vai ser que gobernen uns ou que gobernen outros, porque temos a experiencias de que gobernos dunha cor ou doutra, para Galiza, desde logo, se non hai un peso importante do nacionalismo, se non hai unha presenza do nacionalismo que condicione a ese goberno español, da cor que sexa, desde logo sabemos o que podemos esperar, que é nada ou menos que nada. Está claro, señora Aymerich, que usted arrima a brasa a súa sardiña, non? Como se suele decir, pero que fale de pactos PSOE-PP cando vostedes gobernaron en Galicia co Partido Socialista, apoyaron 5 anos a política económica de Zapatero e siguen gobernando en non sei cantos concellos de Galicia co Partido... Non, perdonen ustedes, ustedes son os que gobernan. Non era un programa de precarizar o traballo, non era un programa de abaratar o despedimento, non era un programa de centralizar aínda máis o Estado. Todos esos pactos evidentemente non lle gustaban, non? Pero usted sustentou o goberno como diputado ao goberno bipartito, co Partido Socialista, non co PP. Pero cun programa de goberno determinado. Primeira premisa. Segunda premisa, mire, ese non é o noso programa en materia laboral, se usted leu do Partido Socialista, nós si apostamos por unha reforma laboral, pero precisamente no caso da xuventude, no caso da mocidade, non apostamos por unha reforma laboral de índole que se fixo. Precisamente o que hai que fomentar neste país é a estabilidade laboral. O que non se pode fomentar é a temporalidade. Que non contou, Antonio? Ocorrese xa ti solo ou iso contoucho na intimidade Rajoy? Porque a Rajoy non escoitamos absolutamente ninguna proposta. Xa o escoitaredes e xa o veredes por escrito. Xa o veredes por escrito, e xa está dito públicamente por diferentes voceiros autorizados do Partido Popular. Xa me gustaría escoitarlle algo a Mariano. E tamén falaremos dunha reforma fiscal, dunha reforma fiscal que é moi necesaria porque é onde temos un tentón de Aquiles fundamental en materia económica para que poida fluir o crédito hacia as empresas, porque a falta de liquidez precisamente e as reformas que se fixeron ata agora, desde logo, as reformas laborales do Partido Socialista, ou as que se fixeron hasta agora, a que nos levaron? A 5 millóns de parados. O que está claro é que esas reformas non valeron para nada. As que fai o Partido Popular xa se verá. Bien, pues vamos a ver si con la siguiente noticia tenemos... Se a creación de emprego dependese das reformas laborais, pero uns e outros deberían saber que... Algo influirá, non influye para nada. No, pois teñen bastante... Pero, desgraciadamente, Antonio, non é consecuencia da reforma, senón de problemas moito máis serios. E sabes onde naceron, ademais? Das pensións, do mercado laboral para baixar salarios e pensións, iso pero que serve. E para incrementar a outra parte da tarta. Quen baixou os salarios aos funcionarios foi o goberno Zapatero. Quen conxelou as pensións foi o goberno Zapatero. Por iso digo que está facendo vos o programa. Según que pensións, Antonio, conta toda a verdade. A política máis axeitada que se pode facer neste momento é a contraria ao que estuvo facendo o goberno Zapatero. Porque esta, evidentemente, non dá resultado. Non todas as pensións foron conxeladas, Antonio, ti sábelo. E ti vives nunha provincia onde a imensa maioría son pensións das máis baixas do réxime especial agrario
horario e esas non só non baixaron, sino que incluso subiron. Unha cantidad modesta, pero subiron, e ti costas. Bueno, tú dillo a generalidade dos pensionistas. Non, sí que yo digo, porque funcionarios podemos públicos demostrar eles que viron saben todos baixados. os meses Sí, cando van a claro, cobrar. claro. Porque meu pai é unha desas personas. Sí, parece. E sei que lle subiu unha cantidad modesta, pero subíolle. Cambiamos, si les parece... Se chegades que xa veremos tedes o chollo feito. Cambiamos, si les parece, de tercio, aunque seguimos en el ámbito evidentemente económico, que es prioritario en estos momentos. Poco tiene que ver con la Fenosa de antes, de capital gallego. Esta nueva empresa pertenece al grupo catalán de gas natural y su objetivo es la investigación y la innovación en el ámbito de las energías hidráulicas y marina. Estos son los datos. A compañía Gas Natural reinventa a marca Fenosa e rexistra a súa sede social en Galicia. Esta decisión implica dirixir desde a nosa comunidade a maior parte do negocio de renovables de gas natural Fenosa en todo o mundo. O seu presidente, Salvador Gabarró, mantivo unha reunión co presidente da Xunta na que te comunicou esta decisión. Dende a compañía prevén crear 3.000 postos de traballo e 1.800 millóns de euros en inversións na comunidade entre o 2016 e o 2019. A empresa fundada no ano 1943 por Pedro Barrié de la Maza volve á súa terra, malia que cunha función distinta. Agora a compañía ten que dirixir, ademais de toda a xeración eólica da comunidade, toda a xeración fluvial e mariña do mundo. Dende 1983, a entidade deixou de ter a súa domiciliación fiscal e social na Coruña. O presidente da Xunta celebrou a decisión do empresario pola forte inversión que recibirá a nosa comunidade. Y es una gran noticia que una de las principales compañías energéticas del mundo no solo mantenga, sino que profundice sus compromisos de inversión, sus compromisos energéticos y sus compromisos de creación de empleo en Galicia. Xunto aos proxectos eólicos, o delegado xeral de Gas Natural Fenosa en Galicia sinalou a aposta da compañía pola enerxía mariña e, en particular, polo aproveitamento das olas. Ao respecto, destacou a capacidade enerxética da costa galega, entre un 20 e un 30% máis que ao resto de España. A empresa cifrou en 4.500 megavatios a potencia que prevé xestionar no 2019 dende Galicia. Así as cousas, Galicia pasará a ser un dos principais puntos da enerxía acuática do grupo empresarial a nivel internacional. Bien, contamos en este momento con relativamente poca información detallada sobre la implantación en Galicia de esta nueva empresa, pero aún así me gustaría saber una primera valoración de lo que puede suponer. Bueno, pues eu creo que é unha compensación moi pequena por todo o que Galiza lle deu a gañar a Fenosa, non? Porque, bueno, o único que hai é que se vai poñer en Galiza a filial, a sede dunha filial de Unión Eléctrica Fenosa, de Gas Natural Fenosa. Non sabemos exactamente que se vai concretar iso. Eu creo que a boa noticia sería que todos eses encoros, todas esas presas que Fenosa xestiona en Galiza e que ademais lle saíron prácticamente gratis, pasaran a ser xestionadas desde Galiza, pasaran realmente a ser titularidade da Xunta e revertisen o dominio público como deberían ter revertido xa hai tempo. Esa sería a gran noticia, non? Que nos controlásemos, realmente xestionásemos os nosos recursos naturais. A cambio de que Fenosa os xestione prácticamente gratis, parece que temos que contentarnos cun accésit, cun premio de consolación. Bueno, vamos poñer na Coruña a sede dunha filial. Esa é a gran noticia de Galiza neste momento. Bueno, pois francamente, cando nesta semana, o propio director xeral de Industria, onte mesmo no Parlamento, recoñecía que o plan eólico da Xunta, ese que o do bipartito era un desastre, etc., está paralizado. 2 anos e medio, plan eólico paralizado. Bueno, pois todo o que ten en materia de enerxía que presentar Núñez Feijóo é iso, que resulta que Gas Natural Fenosa vai poñer a sede dunha filial na Coruña. Gran noticia. Señora Soneira, ¿su partido también hace una valoración tan negativa? Vamos a ver, calquera implantación empresarial, e máis en un momento como este, é boa. Como vamos a negar eso? Incluso ainda que só sea polas fungallas relativamente, que significa pagar os impostos aquí na comunidade autónoma. Como non vai a ser bo? Ora, eu non deixo de compartir moitas apreciacións que acaba de facer Carlos. É dicir, e ademais, eu teño un punto de desconfianza ademais maior, porque isto ven da man do presidente da Xunta, e este é o mesmo presidente que nos dixo que el garantizaba que íbamos a ter un sistema financiero radicado en Galicia propio, e claro, aquele sistema financiero xa acabou como acabou, e hoxe anda por aí como Boadil,
chorando os emigrantes galegos que poñan o que el non foi capaz de conseguir para a ver se o proxecto polo menos lle queda algo de galego. Claro, hoxe, estes días, vimos que hai unha empresa que parece ser que se quere instalar aquí. Pero aquí, por exemplo, eu lembro todo aquilo que se decía sobre o concurso eólico do goberno anterior que presidía o señor Touriño, todo o que se dixo, que despois foi desmentido polos tribunais, toda a riqueza que iba a xerar, o novo concurso, as adxudicacións que se deron incluso a algunha empresa de nova creación e un pouco hasta sorprendente de quenes eran as persoas que estaban detrás. Bueno, todo eso está absolutamente paralizado, pero paralizar eso pode que sea moi importante para a Unión Fenosa, que seguramente o é para as empresas que se lles concederon kilovatios. Pero eso significa para un industrial, porque aquí había empresas que vivían de fabricar as palas dos muiños de vento. A xente está no paro, porque levamos 2 anos e medio de paralización. Estamos falando de fábricas e pequenos talleres subsidiarios destas empresas que fabricaban componentes para os molinillos eléctricos. Están no paro. Por lo tanto, daqueles 12.000 postos de traballo, daqueles 6.000 millóns que iba a xenerar, e ademais feito dunha maneira impoluta, porque o goberno anterior non sabía facelo, pois resulta que non quedou nada de nada. E cando, ademais, como decía Carlos, o señor director xeral ven ao Parlamento, de quen é a culpa? De Zapatero. Non podía ser de outra maneira. Por certo, acabo con isto. Castela León, que non o goberna Zapatero, está aplicando o seu plan, está medrando e están facendo investimentos ali. Parece ser que aquí o único obstáculo que hai é o goberno de Núñez Feijóo que, a verdade, que dá impresión, non sabe, están de vacacións, están de viaxe, si a que xogan ca economía de Galicia. Señor Miranda, por favor. Mire, eu creo brevemente, que por favor, porque nos queda poquito. É unha boa noticia desde o punto de vista económico e financiero para Galicia que se veña a establecer unha pequena filial que factura máis de 500 millóns de euros anuales. É unha pequena filial, porque como nós temos tantas grandes empresas en Galicia que superan esa facturación, pois é unha pequena noticia. Unha pequena noticia que se palla en xeral pois ao redor de 3.000 postos de traballo e que favorezca unha inversión de en torno a 1.800 millóns de euros. Claro, non é boa noticia... Gabarrón de 2.000 e ti se incrementas 1.000 máis. Non, falo de 3.000 postos de traballo. Vale, 3.000 postos. A 2019, sí. Eso díceo quen, precisamente, respecto do sistema financiero galego e a nosa entidade, a nosa Caixa, desde o goberno do Estado, no mes de diciembre tiñamos a millor Caixa perfectamente solvente con todas as garantías e con todas as condicións que se lle puxeron no mes de decembro e no mes de marzo hai que cambiar as reglas porque xa non nos interesa. O señor Zapatero cárgase o sistema de caixas en España, non só en Galicia, en todo España. Cargou uno dun plumazo. O que non se conseguiron centos de anos de traballo, conseguiron o Zapatero como a norma. Esa é a realidade. Conta yo a la Caixa. Esa é a realidade, Marisol. Que participación ten no banco creado. O que sí é certo é que en Galicia vamos a seguir tendo unha entidade que terá forma de banco, pero unha entidade que sigue tendo a base aquí en Galicia. Desde logo non é por o Partido Socialista, porque por o Partido Socialista a día de hoxe estaría repartida por todo o territorio nacional, completamente. Non estaría en Galicia, senón que estaría en Murcia, estaría en Madrid, estaría en Asturias, non sei onde, pero desde logo non estaría aquí. Esa é a realidade. Por lo tanto, eu creo que hai 3 noticias positivas neste dato que acabamos de comentar. Primeiro, as consecuencias dunha inxención de riqueza e de emprego para Galicia, creo que é positivo. En segundo lugar, que estamos incentivando o ámbito da innovación e a investigación no ámbito industrial e, por lo tanto, é tremendamente positivo para Galicia. Eso, ademais, estratégicamente, conseguimos que esa entidade que hoxe trae unha filial volva a estar en Galicia que non estaba, e desde logo ningún goberno anterior tampouco o conseguiu, co cual xe un cambio estratégico fundamental. Por lo tanto, para nós é positivo. O gallá detrás veñen outras noticias positivas. Bueno, tendremos ocasión de comprobarlo más adelante. Vamos, si les parece, con la última pregunta de los espectadores. Adelante, Marcos. Así es, Carla. Vamos con la última pregunta de los telespectadores, pero antes déjame recordar que pueden enviar sus preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Por lo pronto, para cerrar el día de hoy, vamos con una pregunta de economía. Es que últimamente se habla mucho de la dictadura de los mercados, pero un espectador quiere saber quiénes son exactamente esos mercados y cómo han conseguido tanto poder. Bueno, esa es la pregunta casi del millón, ¿no? ¿Quiénes son los mercados, señora Emerich? Bueno, pues eu creo que os mercados teñen nomes e apelidos, non? Os mercados é o señor Botín, os mercados pois é o señor Gabarró tamén, os mercados en definitiva son aqueles especuladores, aquelas entidades financeiras privadas que nos trouxeron a crise
nas que houve que meter miles de millóns de euros públicos, e daquela non se falaba ni de déficit ni de débeda, todo parecía pouco. Por certo, a Unión Europea acaba de decir que hai que meter 300.000 millóns de euros máis para tapar os buratos da banca privada europea. Eses son os mercados. Eses son os mercados que, cando eles tiveron o seu burato ben tapado, dixéronlle os estados, non, é que agora tes moita débeda, claro, por tapar o teu burato. Agora tes que recortar protección social, educación, sanidade. Que sucede? Que hai gobernos, como o goberno español ou co goberno da Xunta, que están dispostos a atender antes as demandas dos mercados que as demandas dos cidadáns. Eu creo, pero quizáis é que sou moi insenuo, é que en democracia non é só o goberno do povo, é gobernar para os intereses do povo, non para os intereses desa minoría que son os chamados mercados. Señora Soneira, pero entiendo que esos mercados también existían en la época de bonanza, ¿no? Sí. O no, o solo e os existen mercados, cuando hai crisis. sí, claro que existen. Os mercados son todo isto que di Carlos, evidentemente, pero é moito máis. Os mercados son tamén os fondos de pensións e aforros que deposita calquer ciudadano, que aínda lle quedan uns recursos para depositar en un destos fondos, que son xestionados por empresas que se especializan en negociar precisamente estos fondos financeiros e que estos van a donde ven máis seguridade, porque un plan de pensións que ten determinadas condicións, que está en renta ou casi fixa ou, en fin, que non está suxeta polo menos un porcentaxe importante os movimentos da bolsa, por poñer un caso, pois eso teñen que garantizalo sempre. En outros casos estamos asistindo a como moitísima xente en cartas ou nos xornais se queixan de que o seu fondo de pensión pasou en todo este movimento especulativo de ter un sobrevalor fai 3 ou 4 anos a ter hoxe mellor un tercio do que tiña. Bueno, os mercados é unha conxunción de moitísimas cousas e os gobernos sempre pediron cartos prestados. A cuestión ahora mismo é que hai estos mercados que prestan recursos non se fían das economías de determinadas zonas. E non debemos esquecer como empezou todo isto. Todo isto empezou polo capitalismo puro e duro, sin regras en Estados Unidos, ca quiebra de un banco moi importante que o propio Estados Unidos tan contrario sempre a meter e a acudir a salvar entidades de todo tipo, porque prefieren que quiebren un mercado puro e libre, aí meteron literalmente billóns de millóns para intentar salvar o seu sistema financiero e así acabamos todos, porque o constipado de Estados Unidos sabemos todos que acaba en pulmonía en outras zonas. Señor Miranda, ¿vivimos bajo la dictadura de esos mercados o tenemos los gobiernos tienen políticamente margen de actuación? Evidentemente, os mercados teñen unha gran influencia na economía, non? E humildemente expreso esta opinión cando non son para nada un economista, senón como pode pensar calquer cidadán da rúa. Pero o que sí é certo é que os gobernos teñen capacidade para poder actuar e precisamente que os mercados os consideren creíbles e os consideren fiables e os consideren estables. E o que sí está claro é que o noso país en este momento ofréceselle moi pouca credibilidade e por eso continuamente estamos neses vaivens que cada vez que temos que pedir diñeiro prestado ao exterior, pois hai momentos que non nos baixan, outras veces pídennos máis intereses e o que sí é certo é que hai outros países que cando piden diñeiro prestado, pois pídenlle bastante menos intereses, será porque son máis creíbles. Pois nós teremos que tratar de facer dentro deste país ser e ter esa credibilidade e esa solvencia é precisamente o paso que demos na Constitución, enténdese que é para mandar un mensaxe dese tipo, dicindo que nos comprometémonos a ter unhas garantías de solvencia para logo que a hora de pedir esos cartos precisamente pois non nos fagan pagar intereses abusivos que non teríamos capacidade para afrontar. A evolución da prima de riscos xa demostrou que a reforma da Constitución foi moi eficaz. Bien, seguimos con el programa, nos queda muy poquito tiempo, me hace gracia la ironía del señor Aymerich, nos queda poco tiempo, le damos paso pues a nuestra sección La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana. La crisis de Grecia ha hecho tambalearse la unidad económica europea. La moneda única, que muchos consideraban incuestionable, comienza a ganar en detractores. En Grecia la salida del euro es una posibilidad firme, se ha hablado incluso de un posible referéndum. Salimos a la calle para ver si la gente lo considera viable, si ven posible que un país abandone el euro y recupere su antigua moneda. Nunca se puede decir ni sí ni no, pero de momento yo creo que no. El euro no se rompe, es muy duro todavía. Muy fuerte. La bolsa está en unos mínimos históricos y sí que pudiera llegar a rachar. Yo creo que sería lo mejor.
Dicen que no, pero yo creo que sería lo mejor. Porque el euro es una cosa que no nos podemos permitir mucho, o sea, en muchos países. Aprovechamos para preguntar por el caso de España, ¿qué pasaría si nuestro país decidiera abandonar la moneda única? Si volvemos para atrás, peor, creo eu, non? Esperemos que as medidas que se vayan adoptando non cheguemos a esa situación. No digo que debiéramos hacerlo, pero puede que tengamos que volver a eso. No me extrañaría. Si fuera antes era otra cosa, pero ahora sería muy perjudicial para nosotros. Dicen que no se puede salir del euro, pero vamos, como están las cosas, la vida está carísima, durísima y con la peseta yo creo que nos iba mejor. Como fue en su momento perjudicial meternos en el euro, ahora sería perjudicial volver atrás. A España le perjudicaría el volver a la peseta, pero no creo que ocurra. El sentimiento generalizado es que el euro ha llegado para quedarse. Pocos esperan el retorno de la peseta, aunque muchos todavía piensen en ella a la hora de hacer cuentas. Y a veces aún calculo el euro por la peseta. Aún calculo, pago tantos euros, ¿cuántas pesetas me salen? A veces sí. Y yo creo que la mayoría de los españoles. Euro, sin pesetas, No, todavía ando con las dos cosas. Pero bueno, indudablemente pago y me devuelven en euros. Pero no sé exactamente muchas veces lo que pago. No, yo ya tengo bastante asumido el euro, no. Ya es más, ya me cuesta en pesetas a veces acordarme. El tiempo dirá quién tiene razón. Puede que todos acabemos olvidando las pesetas, pero quién sabe, también puede ocurrir que todos tengamos que contar con ellas de nuevo. Bueno, pues más allá de la nostalgia que puede provocar la rubia, estamos haciendo evidentemente política ficción y esperamos que siga siendo nada más que eso, política ficción, pero tal y como están las cosas en Grecia, hay algunos políticos europeos que lo plantean como una posibilidad, no de manera permanente, pero sí que algunos estados tengan que salir de manera transitoria, ¿no?, de la moneda única. ¿Es posible eso, señora Emerich? Bueno, eu creo que estamos nunha encrucillada. Efectivamente, sair do euro sería unha decisión moi traumática porque a débeda témola nominada en euros, por tanto suporía, non? Agora ben, o que tamén resulta evidente, cada vez máis xente se decata diso, é que a Unión Europea por este camiño non ten futuro. É dicir, se a Unión Europea sirve simplemente para que algúns países teñan un mercado aberto para as súas exportacións, que teñamos unha moeda deseñada a medida, neste caso, da Alemanha, uns tipos de xuro, unha política monetaria decidida polo Banco Central Europeo a medida tamén de determinados países, e que pros demais o que nos obriga é a poñernos ese do galo pescozo e non ter ferramentas que nos permitirían xogar, pois, devaluar, etcétera, para facerlle frente a esta crise, pois non sería unha boa cousa. Agora ben, ou hai un cambio na Unión Europea no sentido dunha Unión Europea máis democrática, dunha política europea que realmente atenda os intereses da maioría social, se fortaleza frente aos mercados e poña a política, os intereses da cidadanía na ponte de mando en vez de seren os mercados, esa minoría, esa absoluta minoría que agora nos goberna a través do Banco Central Europeo, ou penso que, non sei, creo que non será unha cousa positiva e que será unha cousa traumática, pero desde logo Europa sin moito futuro non ten. Ou hai un cambio, xa digo, radical, ou a xente cada vez, estámoslo vendo, non se recoñece nesta Unión Europea que non ilusiona a ninguén. Usted lo ve posible? A mí parece imposible, porque eu creo que o exemplo máis reciente que temos foi a crisis argentina, cando tiñan a paridade un peso, un dólar. Que significou cando se abandonou esa paridade e se volvió o modelo peso? Pois que todo aquel que tiña depósitos en pesos que eran equivalentes a dólares nos bancos pensaba que tiña dólares e realmente non tiña dólares, e ademais produxos unha fuga de capitales dunha dimensión tan desastrosa para a economía do país que tuvo as consecuencias que tuvo. Poño isto como exemplo, digamos, que tangible. Eu creo que sería un fracaso toda Europa que calquera dos países tuvera que abandonar o euro. Eso sí, eu creo que non sou especialista en isto para nada, pero que me preocupo estes días de ler moito, porque creo que todos estamos lendo sobre economía, o que nunca fixemos. Pois, hombre, non parece razonable que haxa tal disparidade de fiscalidade na Unión Europea, de políticas distintas económicas. Por exemplo, eu descubrín con sorpresa, creo que como todos, que un país, teóricamente, moderno, do século XXI, como é Grecia hoxe, ou como debería ser, que non ten catastro. É dicir, o goberno non sabe que edificios pode vender ou privatizar porque non ten un rexistro. Bueno, como podemos, ao final, calcular a riqueza dun país se non somos capaces siquera de ter o tangible e sobre o que nos prestan os cartos? Bueno,
Pois eu creo que sería un fracaso colectivo, tería consecuencias, eu creo que terribles, xa non só para a economía europea, sino para do mundo, porque está todo interrelacionado, non debemos esquecer que non fai moito ben o responsable da Reserva Federal á reunión que teóricamente era dos ministros de Economía de toda a Unión Europea, teóricamente non, realmente foi a reunión e que por primeira vez na historia ven alguén de fora da primeira economía do mundo pois para tratar de coordinarse, porque se cae Europa, se cae un solo país, non se cae solo, seguramente se cae Europa, se cae Europa, cae a economía do mundo, polo tanto, eu creo que sería un fracaso colectivo e non, polo menos a mí non me cabe na cabeza ese escenario, non? Su opinión, señor Miranda. Pois mire, a verdade é que eu creo que vai a ser tremendamente difícil. Non podemos decir imposible porque seguramente as circunstancias económicas que estamos vivindo hoxe tampouco nadie pensaríamos que se podían dar. O que sí é certo, e eu coincido con ambos contertulios, que Europa ten unha asignatura pendiente a hora de, non sei se a palabra é a máis exacta, homoxeneizar as condicións económicas e fiscales nos diferentes países, e que realmente esa política económica ten que ir bastante máis alá e tratar de equilibrar esas grandes diferencias que hai, porque eso están levando a que determinados países, e ao mellor nós tamén teremos a nosa parte de culpa, pois cecais incluso están enmascarando certos datos para decir que cumplen o que realmente non cumplen, é dicir, está claro que hai alguén que non se portou ben e non dixo toda a verdade que tiña que decir, é o caso de Grecia por decilo, pero bueno, eu espero que nós si nos portáramos ben, non sei, supoño que sí, ou outros países pode estar facendo algo equivalente, polo tanto, hai que realmente facer unha cohesión real en materia económica entre os distintos países. O euro, eu creo que é importante os avances que se produciron nel, para nós foron costosos, eu recoñezo que cos cidadáns que efectivamente o expresaban é así, pero agora a volta atrás desde logo non sería positiva, sino todo o contrario. Muy bien, pues seguiremos seguro hablando del euro en las próximas semanas, de economía, de Grecia. Les agradezco su presencia aquí, señora Soneira, muchas gracias. Muchas gracias. Señor Rodríguez Miranda, gracias por estar con nosotros. Bueno, y señora Aymerich, espero verles pronto, en otra ocasión, en más debates. Y a ustedes no se vayan, por favor, porque ahora dentro de 2 minutos seguimos debatiendo de la actualidad con otros tertulianos y con otros puntos de vista. Hasta ahora.